Ola! Moi boas a todos os nenos e nenas de Narón. Hoxe imos axudarvos con ideas e técnicas para facer un sinxelo disfrace de carballo e acibro, dúas das nosas árbores galegas favoritas. Imos aló. O primeiro é que busquedes entre a vosa roupa uns pantalóns e camiseta marróns, porque deste xeito xa seredes coma o tronco dunha árbore. Se queredes, podedes facer un pouco de exercicio para ver se tedes a forza dun carballo. Agora, imos dispor os materiais para poñernos a traballar. O noso primeiro complemento vai ser o colar de follas. Para fabricar o colar de follas precisamos corda, cartolina, tesouras, pegamento de barra. Os debuxos de folla de carballo poderedes descargalos xa desta web. A recortar, non esquezades deixar ben firme esa lapeliña superior na folla para pegala ao colar. Adiante! Xa temos o noso colar de carballo e xa nos asemellamos algo máis a un carballo. Mais as árbores fortes tamén teñen follas no máis alto. Logo, imos fabricar unha coroa para completar este sinxelo disfrace. Dispomos de novo todos os materiais na nosa mesa e poñémonos a facer esa coroa tan sinxela coas nosas cartolinas, tesouras, pegamento de barra. Despois, volvemos dispor das follas que tedes aquí en do Berce a Rúa para descargar e aló imos. Velaí a nosa coroa de carballo. E xa temos follas de carballo pola cabeza e polo corpo, xa parecemos unha vizosa árbore autóctona galega, desas que frean os incendios, melloran a calidade do aire e fan que a nosa paisaxe sexa unha das máis fermosas do mundo. Agora que xa creamos o noso disfrace de carballo, podemos imaxinar case calquera árbore e disfrazarnos coas súas follas e froitos, limoeiros, pereiras, cerdeiras, castiñeiros, maciñeiras. Pero imos facer só unha máis, o acibro, para que o teñades listo cando chegue o Nadal. Se cadra, queredes dar unha sorpresa. De novo, preparamos o material. Recortamos as follas, colocamos a cartolina e, ao final, temos o noso colar. Despois, facemos o mesmo coa coroa e, voilá, aquí temos o noso disfrace de acibro.